aquí facendo unha xuntanza coa veciñanza e comentando un pouco o tema orzamentario e as implicacións para a nosa comarca, para a zona de Ribadeo e da Mariña en xeral. Na parte de Ribadeo, no tema máis ambiental, diríamos que o que máis se mostrou, no, era a necesidade de afrontar dunha vez o tema dos vertidos no encoro de Noceda, no encoro de abastecemento ás augas de Ribadeo. Tamén relacionado con o tema das augas era a parte da traída, non? A calidad das augas de traída para Ribadeo, relacionado por unha banda con esa dependencia dese encoro que está en risco polas verteduras contaminantes que veñen dos silos de Irmandiños, tamén a outra traída que ven de Vilarbetote é unha traída bella que leva tamén moitos anos orzamentada e que non se amañou. Esas promesas deben cumplirse e plantexamos que se afronten dunha vez. Tamén relacionado con iso, o tema da Vía Verde, porque a Vía Verde ven pola antiga liña do tren mineiro, que é precisamente a posición da bella traída que rompe case cada ano, non? Entón, serían dos investimentos que convería e que suporían unha mellora moi importante para o noso concello. En canto ás necesidades sociosanitarias, pois nestes orzamentos 2018 non se contempla nin aumentar prazas en residencias, centros de día ou escolas infantis, e logo, en canto á saúde, é unha necesidade fundamental de toda a comarca, necesario reforzo da atención primaria. Vimos aquí en Ribadeo que se amortiza unha praza de medicina de familia e intolerable as rateos de pacientes por profesional na atención primaria en toda a Mariña son enormes, hai un gran estrés laboral e, polo tanto, resíntese a atención. Nos reclamamos, ademais, a supresión que se lle dé para atrás a ese anteproxecto de lei da reforma da lei de saúde, como pide unha gran parte da sociedade da Mariña e esa plataforma en defensa da sanidade pública. Pero se hai algo que Ribadeo necesita e que ademais pode ofrecer a toda Mariña e a todo o país é a posta en valor da Granxa Escola Pedro Murias. A Granxa Escola Pedro Murias chegou a ofrecer un ciclo formativo en agroecoloxía que foi suspendido fai 5 anos polo Partido Popular. Esta semana, Núñez Feijóo decía que entre as 30 medidas que propoñían como pacto de país para acabar cos lumes era retomar o tema na formación en materia de capacitación agraria. Pois ben, nos queremos que ese compromiso se faga orzamento e por eso reclamamos que de forma inmediata para o ano 2018 se recupere o ciclo medio de formación en agroecoloxía para que toda a comarca da Mariña poda utilizar o centro de referencia Pedro Murias e que seña un espacio estruturante de toda a comarca do que demais se poda beneficiar o conxunto do país. Pensamos que as promesas sin dotación orzamentaria non valen para nada, por iso o compromiso de Marea será levar ao Parlamento unha dotación orzamentaria suficiente para poñer a andar o ciclo medio en agroecoloxía na Escola Pedro Murias.